Veciños e comerciantes do Parque de Ramírez, no centro de Santiago, denuncian a crecente presenza de ratas na zona. Aseguran que os roedores poden verse a diario preto das tendas e do parque infantil. Piden que o Concello tome medidas o antes posible, xa que o problema, segundo din eles, vai a máis. Son imaxes gravadas esta mesma semana. Varias crías de rata pasean pola zona xardinada que rodea un dos parques infantís máis céntricos e concorridos de Santiago, o Parque de Ramírez, a poucos pasos da Praza Roxa. Está cheo de nenos e as ves correteando as ratas, entón tampouco é plan. E moitos dos rapaces están xogando nas jardineras, entón dá un pouco de medo, sí. Malia que non é un problema novo, algúns comerciantes e veciños da zona din que a poboación de roedores foi a máis ultimamente por falta de mantemento. Isto abaixo é unha braña, entón no fondo se supón que hai un niño de ratas bastante grande, que non pasa nada, que é normal en todas as ciudades, pero que ten que haber un control, un mantenemento, polo menos para intentar mantelas a raya. Entón, se ti as deixas, os últimos vídeos que fixo a miña veciña, realmente son crías, está todo cheo de crías. Din que están cansos de avisar na aplicación municipal e non recibir resposta. Precisan que alguén volva a repoñer as trampas o antes posible. Nas arquetas e logo dentro soterrados nas jardineras hai como unhas trampas, como uns tubos. Entón o que meten aí son cebos envenenados. Entón é simplemente para que se vayan morrendo, o veneno típico das ratas. O Concello, pola súa banda, confirma que xa pasou o aviso á empresa encargada da desratización, que, aseguran, ten previsto intervir nas próximas horas.